Pois teño neste estudio a dos componentes desta peza que estades escoitando. Eles son os Lóstregos e a voz feminina de Marieta. Os Lóstregos, coa súa cantante Marieta, que por certo van a actuar para a xente que nos está vendo nas nosas redes sociais, na nosa canle de YouTube, este sábado, mañá, no Teatro Principal, con dúas funcións, con entradas prácticamente quedarán nada, poucas, agora yo pregunto. É a quinta edición do Festival de Acordeóns Música no Camiño. Entradas a só 10 euros, agora comentamos onde se consiguen, tamén incluso por Bizum. E bueno, pois este é o cartel que estou amosando na nosa retransmisión. E para falar un ano máis, esta é a quinta, deste Festival Música do Camiño, pois está o presidente desta asociación de ACAE, déxame decirlo por aquí, a Asociación de Acordeonistas da Estrada. Asociación Cultural. Cultural, efectivamente. Javier García Expósito. Javier, benvido. Bos días. Benvido. Moitas gracias. Como estamos? Pois Xa non queda nada. Chispún e xa nos metemos. Os nervios da última hora. Da última hora, que mañán é o día grande. Bueno. Bueno, esperemos que pola nosa parte se xa do agrado de todos os que... Decía, ahora repasamos o cartel, ahora repasamos como nace este festival e demais, pero entradas que queda alguna pues, queda, pero nada. Eu acabo de salir do Concello da Estrada, que era onde máis había, nada xa esgotadas. Bueno. Eu teño nada, 10, 12 nos sitios onde os tiñamos postos, que era o Mesón a Estrada, confitería, pastelería Mimela. Bueno, en acá na nosa asociación nada de nada. Nada de nada. O sea que pode haber como moito 25 entradas para os dous pases. O sea, no primeiro xa 5:30 e 8:30 no Teatro Principal. Antonio Baliñas tamén, membro, acordeonista, en fin, benvido. Moi ben, todo ben, non? Polo que pinta, hai expectación. Isto pinta de maravilla. Que un evento destas características se haya que doblar a función. Isto xa di moito, porque o aforo do Teatro Municipal non é pequeno, non é escaso, pero estamos falando dun festival onde o acordeón está vivo, onde o acordeón é o protagonista, e onde non só actuades vos con Marieta, senón veñen outras formacións que son referente e que visten un cartelazo de luxo. O decíamos na edición pasada, que o lembro, Javier, que me dicías, non hai outro festival destas características, é o máis importante de acordeóns de España. Sí, sigo afirmando. Sin dúbida. En esta quinta edición xa... ¿Cómo nace? Antes de falar de esta quinta edición, lembra como nace esta historia? Así brevemente, a historia comeza con 8 amigos que nos juntamos para ao redor do noso director Gonzalo González Iglesias. Dixo, bueno, pues vamos a aprender a tocar o acordeón. Bueno, pues meu irmão, meu seu, e tres máis, bueno, en total 8, ¿no? Empezamos Antonio, eu incorporeime posterior. Na seguinte promoción. Non estaba xubilado daquela, entonces. Vale. Entón, pues bueno, nace así, 8, somos casi 50. Toma. Bueno, pues empezamos a ensayar, a facer un grupo, cada vez foise arrimando máis xente. Planteei ao director, dixo, por que non facemos un festival de acordeón, porque a Estrada, as únicas referencias que temos de acordeonistas Baltasar en Moreira e o señor Gavino, que era un invidente, que tamén tocaba. Logo non hai outra... Non había tradición así... Parado. Sí, entonces, pues bueno, si estamos metidos en outras... música tradicional, gaita. Eu empecé con gaita precisamente na Escola de Música Tradicional de Barbude. E bueno, pois o primeiro ano xuntámonos os grupos afíns, porque temos afinidade, pois amigos do acordeón Rías Baixas, galegos, así un pouco que había xa un pouco de contacto. O grupo de Begoña de Lugo, Juan José de Campelo, que a súa escola, e nós, bueno, pois foi un éxito, o teatro encheuse, hubo xente que se queixou porque se quedaron sin entradas. Entonces, pues, eso donos que xa na primeira, na primeira, sí. E logo na segunda,
pois decidimos de buscar outra ubicación donde pudéramos meter máis público, pero os técnicos de son desaconsellaron porque perderíamos calidade sonora. Non era a pena trendo grupos de nivel a nivel nacional, bueno, fantásticos, pois tamén non darlle unha cobertura sonora acorde a súa calidade, non? Entón, pois decidimos facer dous pases. Un pouco a ver que pasaba. A expectativa, pero que tamén resultou, está resultando. Digo eu que para o ano 3 pases. E agora, pois, entramos nesa dinámica e para nós é unha gran satisfacción pois ver que o primer día que se poñen as entradas á venta en 3, 4 días xa se esgotan prácticamente. Que bueno. Que satisfacción, non? Antonio, foron abrindo camiño para unha xente que agora atopa no acordeón en esta formación nos Lóstregos. Isto é algo puntual, anual, que dá moito traballo, que hai que traballalo ben, pero foron abrindo camiños, non? Efectivamente, foise abrindo camiño, mellorando, intentando mellorar cada ano, e bueno, pois aí estamos. O acordeón, O acordeón. Que acordeón... Con todos os respectos non é complicado. Non é fácil, non é fácil. A gaita o acordeón non é fácil. Fostedes sobre todo pois para xente como nós que non somos uns rapaces xa para bueno, pero poñéndolle ilusión e dedicándolle moito tempo. Iba a decir, porque isto é cuestión de horas. O acordeón non é un instrumento que... Non, é cuestión de anos. De anos. De anos, non é de anos. De horas e anos, E sempre estás aprendendo, porque hai que aprender todos os días. En canto tempo di, mira, xa empezo a tocarno medianamente ben o acordeón? 3 anos, 2 anos, 1 ano? Sí, medianamente. Xa llevo collendo tino, xa. Depende tamén moito das facultades de cada un. Efectivamente, eso é así. Non todos somos iguales. Pero no teu caso... Bueno, no meu caso, empezar a tocar algo que se entendera, pois poden tardar 2 ou 3 anos, que non é así dunha hora para outra, non? Un instrumento tamén que un pode dicir, mira, pues isto xa o desboto e voume para outra historia, pero tamén un pouco de paciencia. De paciencia e de todos os días, eso hai que todos os días hai que... Todos os días tocades? Todos os días, bueno, eu personalmente sí, todos os días un pouco, non uns días máis, outros días menos, pero é que eso hai que ser constante. Para o ano que ven, Javier e Antonio, para o ano que ven, traede o acordeón. Para o ano que ven, na sexta edición, marcamos aquí unha historia. Oye, isto dos Lóstregos que é unha asociación, pero realmente é unha formación. É unha formación, asociación xenerosa posteriori. É dicir, primeiro naceu o grupo, claro, o grupo pues, empezamos a tocar polas aldeas, polos eventos de carácter benéfico social, asilos, residencias, e tamén en festas patronais. Empezamos a primeira actuación que fixemos foi nunha aldea que se chama Arca. En Arca. Ali na Estrada. Ali na Estrada, preto de... Eu non estaba aí. Bueno, foi ali... Bueno, pues, ali tamén se estrenou Marieta tamén. Tamén, sí, ali. Sí, foi... E logo xa, nas festas patronais da Estrada, hubo unha expectación, bueno, non hubo tanto público nin coas mellores orquestas. Non é farol, era expectación, a novedad, ver 30 e tantos acordeóns encima do escenario. Bueno, pues evidentemente eso... Moitos da Estrada ou hai xente de que vai do outro? A gran maioría da Estrada? Sí, a gran maioría, sí, pero bueno, hai xente de Vilanova, de Vilagarcía, de Caldas, de Cuntis, hai xente de toda a redor. Pero se vou contar a maioría si somos de Estrada. O tema da primeira actuación nas festas patronais na plaza principal, a Plaza Galicia da Estrada, eu pensando que eso iba a ser a primeira e a última vez que se íbamos a mandei gravar en directo ese concerto. Está grabado? Está grabado en directo, que hai moitas orquestas que non fan iso, e nos gravamos o CD, por si a última imos gravalo por si acaso. Que queda aí. Gravamos un DVD e un CD tamén en vídeo, en vivo e en directo. Eso está grabado. Evidentemente, comparamos ese CD co segundo, que é xa está máis perfeccionado, xa estamos máis ensayados, xa transcurriron tamén uns anos, hai unha diferencia moi grande.
pero o mérito que ten haber grabado, eu creo que foi un atrevimento sin... Bueno, pero bueno, pero está aí. Aí queda, por recordo para... Eu estaba ali, pero de público, nesa época. E como viviches, dixeches? Hombre, eu sempre me gustou este instrumento, entonces, bueno, daquela ainda non estaba xubilado, tan pronto me xubilei, sin eu teño que empezar con isto, porque agora é agora ou nunca. E así empecé, fai 10 anos máis ou menos, e aí... 10 anos, porque estamos a falar de cando foi esta actuación. Lembras a... Isto foi no 2012, me parece. 2012. 2012. E agora o festival. Pois sí. Sempre por estas datas, máis ou menos. Ese vai o quinto. O quinto. Contame un poquinho do cartel, contame un poquinho todos os datos de... Vou empezar polos artistas invitados. Pois ven un acordeonista excepcional do melloriño que hai en Portugal, e mira que hai en Portugal vos acordeonistas, pero este Antonio Charriño é un señor de 80 anos, toca pezas portuguesas, españolas, música moi popular, poñoche, por exemplo, o intermedio das bodas de Luis Alonso, que é unha peza moi difícil de tocar, e a toca que é unha maravilla, entre outras, pero bueno, destaco esa... O sea, tema complexo de tocar. Sí, ten unhas características técnicas que non... Non é pa calquera, non? Non é pa calquera. Bueno, é músico, non é aficionado, é músico. É músico, naceu en Niza, en Portugal, bueno, pois a súa trayectoria, pois fíxose ca dirección de coros, da escola de música, bueno, ten un percorrido, un baraxe moi amplio. Antonio Carriño, que máis hai por aí? Logo temos o grupo de Ponte Caldelas, un grupo acorde son do Verdugo, está dirixido por Pablo, un gran amigo noso tamén, e que, curiosamente, fai 2 anos nos pedira que lle interesaba, que quería participar no noso festival. O que pasa que nós dun ano para outro xa temos prácticamente todo collido e todo. Entonces eu lle prometín que este ano non, pero no 2026 e aí está. E aquí están, é un grupo tamén. A xente quere tocar, claro. Si, quere tocar. A xente quere estar no... É un grupo moi homoxéneo. De Ponte Caldelas. Ponte Caldelas. Tocan música tradicional, popular tamén, moi ben. E logo está, bueno, pois digamos, a atracción do festival, que é o grupo orquesta de Isidro Larrañaga. Bueno, pois os vascos teñen aí... Sí, además teñen moita tradición ao acordeón. Sí. Además está unha escola de Isidro Larrañaga, bueno, que ten un nivel moi alto, moi semellante á Sinfónica de Bilbao. Que pasa que a Sinfónica eles son máis orquesta, teñen outra, pero unha calidad excepcional tamén. Dos melloriños que hai... É que eso iba a dicirlo, do mellor que un pode ver actuar. Como orquesta. Además, a xente xoven, moi ben, eso eu garantizo que vai a gustar, porque son moi bons. E logo, pois, está os lóstregos, somos nós, os da casa. Non repetimos nunca un repertorio, non? Sempre hai... Sempre temos unha sorpresa. Temos sempre unha sorpresa que nunca se desvela. Nunca se desvela. Solo mañán, sábado. Mañán, 5:30, primeiro pase. Aí sí se vai descubrir. Perfecto. Este ano veñen a acompañar para tocar unha das pezas de música tradicional, ou as pandereteiras da Escola de Música Tradicional de Barbude, na que eu estou moi vinculado, porque son directivo tamén de aí, son músico de aí, bueno, xente sabia nova, son nenas de 6 anos a 12 anos, que bueno, que o fan moi ben, cantan, tocan a pandeireta, e nos van a acompañar nesa peza. E logo están outras sorpresas, que xa no seu momento se desvelará, que vai ser un momento moi emotivo, porque vamos a facer un estreno dunha peza feita polo irmão do noso director, José Manuel, que é compositor, a fixo para un compañeiro que xa non está entre nós. Bueno,
homenaxe, un homenaxe, sí. Entón, recordo. Xa está. Todo isto vai ser... Estás desvelando moito xa. Sí, Antonio, para, que xa está... todo isto vai estar presentado a compañera Noelia Rodríguez. Bueno, claro, estaba lle sonando o móvil e un acordeón, claro, ten de tono un acordeón. Gaita e acordeón. Gaita de acordeón, que estaba presentado por Noelia Rodríguez na Televisión de Galicia, compañeira, sí, señor. E depois, bueno, eso, entradas quedan as mínimas de todo, pero nesta, que non sei hoxe xa, conforme, que quedaran as mínimas, xuntas nos 3 sitios que me son... Por eso. Quedan 20, non? Quedarán 20. Se quedan, bueno. 20 e 25. Pois nada, que apure a xente última hora, para o segundo. Sí, por segundo, por primeiro xa está todo completo. Pode, como me pasou xa mañán, que unha señora pideume se lles cambiaba por segundo, porque lle surge pero cambio, non? Esas dúas xa tiña, xa mas quitaron dar máis, non? Pois o mundo o fantástico mundo do acordeón, complexo para aqueles que somos, pois eso, pero que ao final o rexurdimento de poñer no mapa a estrada, co tema do acordeón, un evento relevante onde hai lista de espera, entradas esgotadas para encher 2 veces o teatro principal da estrada, poucas veces eventos, Antonio, poucas veces eventos que se programan no teatro principal enchen 2 veces. Eventos gratuitos, o sea que gratuitos. Que este de pago, de euro, e aínda así eu creo que a xente que estar satisfeito. A xente que nos ven a ver, non lles importa moito pagar 5 ou 10, ela vai porque lles gusta, o sea, non é porque sea gratuito ou non. Pois e nada. Pois si, eu que comentaba Antonio, hoxe eu estaba entrevistándome ca concejala de Cultura da Estrada, ela novamente sigue sorprendida. Ela mesma me dicía que nós temos eventos culturais da Estrada que en eso sí podemos presumir, porque na Estrada hai movimento, sí que vemos moita programación, é moi boa programación. Pois mira, eso é difícil conseguir isto, incluso con entrada gratuita, ¿no? E nós, pues bueno, temos que seleccionar así, máis que nada porque isto supón un coste económico moi elevado, porque hai que pensar que son grupos que hai que ter de fora, moita xente, aloxamento, a dieta, onde comen, onde van, onde o transporte para aquí para lá, ten moito traballo, sin axuda do Concello da Estrada, sin axuda da Diputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia Cultura. Isto era inviable, non xeneramos. Pode ter toda a ilusión, pero despois sin a axuda do noso presidente tampouco iso non sería posible. O sea, eu presumo de ter un bo equipo. É batallador, que, bueno, equipo, sí, pero pesadiños si son. Cantos conformades son los tregos agora? Porque supoño que será xente que vai, xente que ven, xente que... pero máis menos 40. Sí. Torno a 40. Hai xente que está preparándose, que todavía... Sí, a xente máis noviña, non? A canteira. Bueno, a canteira. Non é moi noviña, non ni idade, pero xente que se adentra no mundo do... Non é moi noviña, xente noviña. Xa nos gustaría que viñera xente noviña. Non hai así... Pero non hai moita cousa. Escapanlle bastante o instrumento. Non sei, collenlle un pouco de respeto, non? De medo inicial, non? Claro, os rapaces, calquer instrumento que se propoñan tocar, tocan. E aprenden moito máis rápido que nós. Un nivel de aprendizaje un nivel de aprendizaje moi rápido. Nos, no meu caso, empecé a tocar con 49 anos. A maioría dos que están... Eu con 65, así que non. O sea que requiere un rapaz que temos dous rapaces que calquer peza que lle poña por diante en unha hora teñen super aprendida. Que gusto dá, ver a xente con esa paixón facendo pois eso, buscando o tempo de lecer, que cando é un xubilado e demais, que aparte que aproveitades para vos mesmos, porque supoño que será moi satisfactorio xuntarse todos, ensaiar, tocar e demais, subirse a un escenario no teatro principal na vosa terra e actuar, pero depois o día a día,
Porque o día a día, que actividades tedes dentro de... Na academia, o director dos Lóstrigos é director da academia, entón ele imparte clases particulares a membros dos Lóstrigos e xente de fora. O sea, que non está pechado a nada. O sea, aí o que queira aprender a tocar o acordeón, aí ten un profesor que está a disposición por parte da asociación. Dicir tamén que entre o aliciente de aprender é moi bonito ver que todos os compañeros nos ensaiamos os xoves pola tarde. É raro que falle alguén. Se falla por motivos de salud ou un compromiso que non pode... Forza maior, pero desexades que este chegando os xoves. Sí, a xente ás 4 da tarde están ali xa... Hai moi bo feeling, hai bo compañerismo, o sea, estamos a gusto. Isto tamén é moi importante. Importantísimo. É importantísimo, estamos moi a gusto. Bueno, despois a nivel dos Lóstrigos que estamos xa... Actuacións, non? Actuacións, pues estuvemos en Lalín, estuvemos en Vilanova, en varios sitios, sobre todo fomos os primeiros en participar no Festival Internacional de Cartaxo en Portugal, representando a Galicia, representando a España, que non había outro. E a verdade que fomos os primeiros e tuvemos os propios da organización quedaron asombrados e a xente, pois, bueno, disfrutou con nós, porque, bueno, nos demos un toque moi diferente ao que suele facer os acordeonistas portugueses, non? Son cousas diferentes, non é ni mellor nin peor, son diferentes. Pero no repertorio en si mesmo ou na escena tamén, sí. Porque nos levamos dúas parexas de... Portugal tamén ten zona así de... Sí, é verdade. Pero máis individual. Máis solista, non? Máis solista, sí. Menos agrupación. Agrupación menos. E nos levamos por dúas parellas de bailarís de música tradicional que acompañaron ao final coas súas gaitas. Eso tamén nos dá moito xogo, non? Temos moita riqueza cultural, poñendo a Estrada, poñendo a Galicia, máis concretamente a Estrada no mapa nacional e internacional, diría eu, do mundo do acordeón, que non é pouco isto que estou dicindo, este festival pois ven a afianzar as gañas que hai por parte do público e o talento que hai en riba do escenario, e cando as dúas cousas funcionan ca axuda de administracións que botan unha man para que isto sexa posible, pois ao final todo cadra. Axudas é moi importante, por eso. Sin eso non sería posible. Por eso. 14 de marzo, mañá, ás 5:30 da tarde o primeiro pase, ás 8:30 da tarde o segundo, organizado pola Asociación Cultural de Acordeonistas da Estrada. Bueno, pois os Lóstregos, que tamén estarán tocando de novamente na casa con todo ese cartel que acabamos de lembrar. Algo máis que engadir, Antonio? Javier, xa agradecervos a visita. Agradecervos a Radio Líder darnos a oportunidade de estar aquí. Para nós é un placer poder arroupar e dar pulo a iniciativas como esta que ao final saense un pouco do que das reglas establecida, pero que ao final o acordeón ten pegada. Na Estrada en Galicia ten pegada. Cada vez máis. Vexo escolas que xa teñen unha canteira moi importante, para nós é motivo de satisfacción que desde a nosa humilde participación podamos lograr que na Estrada se fale da Estrada, que culturalmente esteamos aí, e que a xente que va, que se move pola estrada, que toma un café aquí, que deixa un pouco de carto alá comendo e tal, moves un pouco tamén o pobo, non? Temos as entradas a través de Bizum. Tamén, sí, lembra o teléfono por 606-513322. Aí, pois, temos xente que nos chamou de Ferrol, de Rianxo, de Sigüeiro, da parte de Cea, o sea, xente que a mí é de Valladolid. É de Valladolid. Que vai vir unha parella unha parella que nos vai vir a ver, que lle gusta moito a música de acordeón, e nos chamou para que, en concreto a min, para que lle sacaran as entradas, lle buscaran un hotel e todo eso. Pois reclamo tamén de xente de fora, reclamo turístico, que é o mundo do acordeón. Que bueno. Javier Antonio, que vai ben mañá,
e hai que pensar, hai que pensar no terceiro pase. Xa está en mente. Ou duplicar ou facelo en 2 días. Eu non sei, pero isto está en mente, sí, está en mente. Pase niño. Pero está en mente, pode estar en mente facer unha edición de mediodía está en mente, pero bueno, ten súas dificultades. Hai que estudialo, miralo, ver tamén as posibilidades das agrupacións que nos acompañan, porque nós hai grupos que veñen os xoves, o sea, que chegaron os xoves. O mesmo venres irá, bueno, non. No, o que pasa é que tens que estar con eles, porque tens que facer a prova de son con eles, estar ali, sí, que complicado. É un traballo que, claro, o sábado, mañán será o día grande, que é onde vamos ver a explosión musical, digamos, pero eso trae detrás un traballo. O traballo. Pois parabéns por ese traballo e por achegarvos ata Radio Líder para contarlo. Mañán na Estrada, 5:30 primeiro pase, 8:30 no Teatro Principal, esta quinta edición do Festival de Acordeóns Música no Camiño, que con esforzo, con traballo e con axuda botan a andar, dignificando este instrumento e dignificando o acordeón dentro do noso territorio, da nosa contorna. Teatro Principal da Estrada. Graciñas os dous, que vaya ben. Moitísimas gracias. Graciñas.